San Benitiño de Lérez, pois é un clásico cando chegan estas datas, sobre todo, bueno, pois para esas persoas que teñen aí un problemilla de pelo, unha verruga, bueno, pois que van aí a pedirlle ao Santo Óscar que lles bote unha maniña, non? Estás aí con todos eles. É que estamos aquí maravillosamente. Estou na miña terra, Rocío, nunha das festas grandes aquí en Pontevedra, en concreto no barrio de Lérez. Estamos aquí con Manuel, que é un dos grandes da festa. É un dos de toda a vida que ten aquí na man precisamente este aceite milagreiro, non, Manuel? Sí, milagreiro porque o aceite queimase cada 3 meses nunha lámpara de cobre que está aí na capilla. Despois embotellase e a xente ven, trae 1 litro de aceite, ou unha promesa, unha vela, o que sea, pasa 3 veces por debaixo do santo e leva o aceite. E ten que mollar o dedo na Eso era antiguamente, por eso se embotella, porque por sanidade non deixa tocar o aceite. Xa non deixan tocalo, claro, porque pode pasar o que sexa, pero agora lévalo ti pa casa. Sí, durante 9 días tens que dalo no problema que teñas, se é de piel, se é de verrugas, e fai efecto porque cada vez hai máis devotos de San Benito. Cada vez hai máis xente, porque de feito, antes de ter esta conexión, falabas aí con compañeiros e dicías é que xa veu moita xente, miles de persoas que se chegaron por aquí, verdad? Se despacharon 3.000 botes de aceite na mañán. 3.000 botes de aceite na mañán, amigos, ou sexa, que eso non sei se significa que Galicia ten moitas verrugas ou que queremos milagres. No, pero é uns anos que levo aquí de experiencia, desde moi rapaz, non só son as verrugas, aquí hai moitas familias que teñen moitos problemas, de enfermedades, de problemas económicos. Eu vin chorar aquí moita xente arrodillada e nunca me dei entrar na iglesia. Claro, pero veñen aquí precisamente, pois iso, non un pouco pola tradición. Porque hai fe, porque sin fe aquí non veñas, porque o santo, desde que se fundou o monasterio no ano 1210, hasta os benedictinos, hasta hoxe, mira ti o cambio que dou isto. O cambio que deu? En 5 anos para cá, antes da pandemia, ahora pasou a pandemia, gracias a Dios, está aumentando e progresando cada día máis. Pois aumenta e aumenta, amigos, e xa vedes que este é o ambientazo que temos no San Bieitiño de Lérez, amigos, unha das festas máis bonitas que temos en Pontevedra, e eu orgulloso de abandeirarme aquí coa miña terra, amigos, no San Bieitiño de Lérez. Aquí quedo desfrutando da festa por todos vos. Rocío, un bicazo desde aquí, do aceite milagreiro. Cazo grande, compañeiro, e de volta aí a disfrutar, claro que sí, de San Benitiño de Lérez. Claro, aí nesa romaría, pois levan aceite, pero somos moi de levar todo tipo de obxetos a romarías, non, Bernardo? Sí, obxectos que os fieis levan con gran devoción e que depositan ali. Quizáis os máis utilizados sexan os exvotos de cera con distintas partes do corpo para agradecer pois esas curacións de algunha doenza física, non? Por poñer 2 exemplos, en Santo André de Teixido ou tamén en Santa Marta de Ribarteme, nesa máis que coñecida internacionalmente procesión das mortallas nas neves, pero en todas as romarías galegas levamos exvotos de cera. Tamén obxectos persoais, poden ser pezas de roupa ou fotos ou medallas para pedirlle ao santo ou a santa protección, é algo que tamén se adoita a facer moito. Ou tamén somos de levar, por certo, cartos, vían esa imaxe, non? Noutro San Bieito, non no de Lérez, senón en Cambados, tamén nas Rías Baixas, levanlle cartos, é unha forma de pedirlles riqueza, entendamos riqueza, a parte de cartos, entendida pois como saúde, non? Que coincidirán comigo que é a maior das riquezas. A ese San Bieito de Cambados levanlle cartos, pero hai que tamén leva botellas para traer auga das fontes. Por exemplo, en San Campio de Lonxe, en Tomiño, ali hai unha fonte moi pretiño da ermida, os ofrecidos lavan a cara nela para sandar os nervos ou enfermidades mentais. E pan tamén pode considerarse outro obxecto milagreiro. Por exemplo, no Santo Antonio de Santa Comba, repártese en bolsas e levase para casa. É unha forma de pedir protección pro fogar e tamén crese que ese pan alivia a fame e espanta pois as desgrazas ou os malos espíritos. E rematamos con este tamén ben curioso. Na romaría de San Xurxo de Cereixo, na Estrada, levan varas ou paus para dialogando, tocan o santo e ofrécenlle millo. É unha forma de pedir protección para os animais e pedir protección para as colleitas. Ali, en San Xurxo de Cereixo, veneran, honran o santo como se fose un veterinario divino. É que unha pasada, porque ademais estaba lendo que este ano, Ana, aí no San Benitiño de Lérez, hai unha auténtica locura polo aceite. Claro, que aquí isto tamén serán as modas unha vez máis, non? E dende logo, se ti escoitas a un veciño que coñeces, que funcionou e demais, como non vas levar? Claro, é que a xente non hai, Bernardo, hai como tolemia por conseguir ese
ese aceite milagreiro. Claro, porque é o aceite que vai curar as verrugas de todo o ano. Espera por este 11 de xullo para ir pasalo o pano santo e unxir o aceite, porque esa verruga... Aí notábase que había moitísimas verrugas, Dilo moitísima polos xente cartiños con aí que moitas teñen que ir a verrugas San Benitiño. que iban ali a... Había moito Pero é carto, verdade que é o típico santo, non, Carla, que lle temos non como moita fe aquí en Galicia, ou de toda a vida levo escoitado que é un santo moi milagreiro. Sí, sí, mira que na América Latina hai fe e hai pasión realmente por creer, ¿no?, nos santos, pero aquí en Galicia ten unha particularidade, ¿no? É dicir, todo eso que contaba Bernardo, de levar cousas, ¿no?, de darlle cousas a cambio de algo, pois eu non sei se se dá noutros Este ten unha canción a mí de todo, parece ¿no? máis Se vas creíble. a San Benitiño, non vayas o de paredes, que hai outro máis milagreiro, San Benitiño de Que chulo, non coñecía esa canción, Que por unha vez está ben que nos levemos algo aos santos, porque eu son de pedirlle. Eu pido sempre, a Virxe da Barca sempre estou pedíndolle, porque é a miña Virxe e demais. Pois de vez en cando non está mal lembrar Bueno, que hai que dar. Mal non vai O facer. ese santo Hai que- está ben surtido, Sí, pero, quero dicir, tanto pedir... A xente ten fe, Bueno, por certo, estábamos vendo aí na imaxe do